En terceiro e cuarto tamén levamos a cabo 4 proxectos sobre castrexos e romanos ao longo deste curso. Investigamos sobre as formas de ocio e entretemento que tiñan os romanos para presentarlles o aprendido aos compañeros e compañeras de outros cursos. En primeiro lugar, o circo, onde se celebraban carreiras de cuadrigas, combates entre gladiadores e incluso batallas navais. Aprendimos os tipos principais de gladiadores, como o samita, o retiario ou o murmillo. Aprendimos que os romanos, ao igual que os gregos, eran os grandes aficionados ao teatro. As súas obras podemos clasificarlas en comedias, traxedias e aquelas nas que destacaban a danza ou a música. E aprendimos a que xogaban os romanos, como a mosca de bronce, o ludus latronculorum ou o xogo dos dados. Decoramos a entrada da nosa aula xunto aos nosos compañeiros e compañeiras de quinto, con diferentes tipos de simboloxía romana. Realizamos un conto colectivo ambientado na época da Roma imperial, tendo en conta as aportacións de todas e de todos. O noso protagonista é un lexionario romano chamado Rigobertus, que vive na cidade de Lucus Augusti, a actual Lugo. Finalmente, con todo o aprendido, puxémonos a deseñar un xogo de mesa que tratase sobre as investigacións realizadas polo cole ao longo do curso. Realizamos, entre todos, as normas, o tabuleiro, as preguntas que íamos incluir. Preguntamos, por exemplo, cal foi o ano da caída do Imperio Romano, a que emperador se homenaxeou poñendo o seu nome á actual cidade de Lugo, ou como se chamaba o lugar onde os romanos pensaban que se acababa o mundo. Para o tabuleiro, inspirámonos en gran parte nos libros e debuxos dos bolechas sobre os romanos e castrexos que traballamos no cole, ilustrados e escritos por Pepe Carreiro, que tamén nos veu visitar.